bonsai para pasalo ben, ocio. Eu que sempre me quedo co último. Gastronomía. Ocio. Claro que sí. Estades de acordo? Sí, ese non mando eu, así que ocio. Ocio. Ocio que é? Que é unha persona que traballas que divide esas cousas. Eso é socio. Non, eso é Ese é socio. Moi ben, ocio, entón. Moi boa elección. De feito, se queda alguén en Galicia por visitar as Illas Cíes ou interesados que queiran volver, pois poden facelo a partir de xa, así que non perdas a oportunidade. Hoxe, o quen anda aí, estivo ali para ensinarvos pois como lo cen as Illas Cíes estas datas. Lorena, por fin inauguramos a tempada alta para as vías estas Illas Cíes. Pois sí, con moitas ganas, esta Semana Santa, chea de bo tempo, de demanda, de moitos visitantes, así que arrancamos hoxe este venres. En canto a cifras, cantas reservas hai? Pois neste momento son xa máis de 3.000 as autorizacións tramitadas para visitar as Illas Cíes nesta semana, así que a quen nos este vendo que se apresuren porque nos últimos días podese agotar algunha praza. É o Parque Nacional de Galicia e atende a todos e non defrauda a ninguén. Chega a Semana Santa, ir ás Illas Cíes na Semana Santa é o plan perfecto, non? Hoy maravilloso. Es una visita obligada cuando vienes a Galicia. Es muy bonito y entonces hay que verlo, ¿no? Benvidos ao paraíso, benvidos ás Illas Cíes. É a vosa primeira vez aquí? Sí. E que é o que máis vos está impresionando? La playa. La playa. La naturaleza. La playa. Está todo muy bien, sí. A limpeza, a organização, até desde a vir cá é muito fácil e só estes primeiros metros que fizemos já estamos de coração cheio. É quase se fôssemos para trás agora, já tinha valido a pena. É un auténtico paraíso, non? Sí, sin dúvida. As Illas Cíes forman parte do Parque Natural Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia. Están formadas por 3 illas, Monte Agudo, Faro e San Martiño. Marta e Rodrigo sodes das primeiras persoas que van utilizar o camping nesta Semana Santa. Que expectativas hai aquí nas Illas Cíes? Pues ver un poco la naturaleza, descansar y disfrutar de lo que nos dé esta isla. Que vos fixo elixir as Illas Cíes para vos vías? Pues la verdad pregúntale a ella porque más bien ha sido un regalo. Yo ni sabía que venía a las Islas Cíes hasta ayer. Te gustou mucha sorpresa ou non? Sí, a mí me gusta mucho el campo, la naturaleza, observar animales, biología y tal, entonces imagino que lo he elegido por ello. Estamos na praia de Rodas. Este areal foi declarado en 2007 como o areal máis bonito do mundo e non é para menos. Estamos aquí disfrutando, la playa está muy linda, de verdad que un espectáculo completo. Muy hermosa, muy única. Recomendamos vivamente que venham e que apreciem e que respeitem a natureza. ¡Vivan as Illas Cíes! No, sí, aí, sí. De profesións? Sí. Temos profesións en Galicia. A ver, en Galicia temos de todo e sobre todo temos moi boas Semanas Santas. Queredes ver algunhas das propostas? Por favor. Eu sí. Pues veña, vámonos ver, veña, vamos ver. Ai, que temos, un pouco tamén temos un na casa, se queredes ver, PowerPoint. sí, si podemos ver os diferentes Estos destinos. vídeos tenos preparados, verdad? Tenos preparados os textos. Todo está preparado. Anda. Os imprescindibles da Semana Santa galega, por exemplo. Oi! Xoves Santo, Fisterra, moi boa Semana Santa ten, Sí, señor. Que de estudio igual controla un pouco máis vostede, a escenificación última Fea e lavatorio de pés. Pois si, fan unha escenificación da última cea e tamén, que máis din? O lavatorio de pés, que eso é unha das máis representativas. Cando chegaron para a última cea, lavábanlle o Sí, señor. Jesucristo lavou os pés a todos os apóstolos, que iso é o que fai o Papa ese día tamén. Vale, o Venres Santo temos en Ferrol, evidentemente, no Viveiro e no Barco. Sí, procesións de Venres Santo, que é o día fuerte. É o día fuerte porque ese é o día que... E temos, por exemplo, o Sábado Santo Mondoñedo, que teñen a Vixura Pascual na Catedral, o Domingo Santo en Paradela, a significación da resurrección de Xesús. Home, agora que despois de toda a lea que houve, xa teñen Jesucristo, pois aí sí quero ir tamén por conocer o novo Jesucristo. Sí, xa falaron con el no que anda aí, vino eu. Falou Albalea, con isto vino eu, que no que anda Eu tamén o vi, pois aí tamén queremos ir, sí. Bueno, anotamos a todas tamén. Sí, a todas, porque son distintos días. No medio non pasa nada, non? No medio de Galicia non... Algo pasará. Algo pasará, hai moitas. Non descartes, destacamos estes. Como xa dixemos, a Semana Santa arranca hoxe, Día de Dores, a Virxe Procesionaria en moitos puntos de Galicia, pero en Ferrol, pois faino dun xeito especial, porque estrea manto despois da súa restauración. E nós xa vimos. A ver. O manto máis popular da Semana Santa de Ferrol regresa este ano tras ser restaurado. A ilusión é tremenda, non? Non temos palabras. Tremendísimo. Boa tarde. A todo o mundo entregado, non? A poder ver a Virxe das Dores outra vez con este manto espectacular.
Aparte de que temos a sorte de que Ferrol por estas datas está sempre ateigado de xente, é unha maravilla, efectivamente. A xente está deseosa de poder ver o manto, esperemos que eso, que temos nos respete e podamos disfrutar de toda a Semana Santa. O sea, Ángel, este manto está moi ligado á cidade de Ferrol porque de feito ten o escudo. Sin a axuda do pobo de Ferrol non poderíamos conceptuar o manto que volvemos hoxe en día. Temos o escudo de Ferrol e vai íntimamente ligado á cidade e ao pobo de Ferrol, polo que sempre pelexamos nesta confraría e que se mantenga a esencia do manto, se recuperou todo o recuperable, se sustituíron os flecos e despois hai determinados elementos que saltan á vista da excelente recuperación que se lles puido facer, que desde aquí queremos agradecer o gran traballo feito por esa empresa de restauración. José Ángel, esta restauración non sería posible sen un crowdfunding, non? Efectivamente, como se fixo naqueles tempos hai máis de 80 anos, hoxe optamos por esa mesma opción, un crowdfunding, donde temos aquí as casillas onde a xente colabora desinteresadamente, aportando con cada casilla 20 euros, e aquí vamos completando o presuposto para poder cubrir a restauración. O crowdfunding está aberto nos canles da cofradía, na igrexa, na casa de Irmandade, no número de conta da cofradía, e xa pasamos os 6.000 euros, seguimos na puxa, seguimos na loita, agradecendo e agradecendo a xente toda que colaborou e a que está por colaborar. O feito de ter recadado 6.000 euros é a mostra de que todo Ferrol está entregado a isto. Sí, a verdad que xente cofrades e non cofrades, a xente está encantada, deseosa, entra por aquí pola porta, se interesa, pregunta e colabora.